A Pobra do Caramiñal inicia un novo servizo de asesoramento xurídico en materia de estranxeiría. Este vai dirixido a persoas migrantes en situación de vulnerabilidade. O Concello da Pobra do Caramiñal vén de poñer en marcha un novo servizo de asesoramento xurídico especializado en estranxeiría, dirixido a persoas migrantes e inmigrantes retornadas e solicitantes de protección internacional en situación de vulnerabilidade. O asesoramento será prestado polas abogadas da Asociación de Migrantes de Galicia, Amiga, en coordinación cos servizos sociais comunitarios. Este programa consiste no asesoramento xurídico para persoas migrantes, para veciños retornados que teñan calquer dúbida ou teña que facer algún tipo de tramitación, pois sempre relacionado co que pode ser ca lei de estranxería. O servizo ofrecerase os venres en horario de mañá na sede dos servizos sociais con posibilidade tamén de consultas en liña. Para acceder será necesario solicitar cita previa nas oficinas do departamento. Estamos moi contentos hoxe de estar na Pobra porque grazas a unha subvención da Xunta de Galicia do Fondo Social Europeo o noso programa xurídico Ninguén é ilegal no rural vai poder desenvolverse en toda a zona do Barbanza con sede na Pobra do Caramiñal para poder atender a todas aquelas persoas migrantes que veñan derivadas dos servicios sociais comunitarios de calquera población da zona do Barbanza. O apoio centrarase en trámites como a obtención de residencia, nacionalidade, reagrupamento familiar ou homologación de títulos. Ademais, prestarase especial atención ás consultas relacionadas coa regularización extraordinaria que aprobará próximamente o Goberno Central. Penso que é un servicio moi necesario porque confío en que sabedes que hai unha próxima regularización extraordinaria de persoas migrantes, pero unha regularización da que se sabe pouco porque só hai borradores que aínda non están publicados. Estamos á espera de que se publique o texto definitivo que non ten por que coincidir co que se está a falar por agora. A xente está moi desorientada, está acudindo ás veces a abogados ou a profesionais que están cobrando xa moito diñeiro sin saber realmente o que se vai a aprobar. Quero decir con amparo que aquí hai un punto de información o que a xente pode acudir gratuitamente, precisamente, sobre todo, agora de cara a esa regularización inminente ou as persoas que xa están regularizadas, pois de cara a como vai ser con o novo regulamento de estranxería, as súas renovaciones ou incluso a obtención da nacionalidade. Dende o Concello lembran que o programa está aberto a toda a veciñanza que o precise e que non está vinculado ás áreas de emprego ou vivenda. Hai unha pregunta que nos fan moitos veciños e veciñas e para ter acceso a este programa teñen que ter participado noutros programas ou servicios e actividades de servizos sociales. No, é algo independente. Entón, calquera persona que teña dúbidas sobre homologación de títulos, sobre calquer dúbida, pois pode vir aquí, pedir cita e atenderá Maite Bustamante ou Beatriz, outra compañeira dela da Asociación Amiga, para resolverlle dúbidas e tramitar calquera cousa que precisen. O servizo está financiado pola Consellería de Política Social e polo Fondo Social Europeo.